A Comisión temos aquí, damos a benvida ao último comparecente previsto no orden do día para hoxe, don Xosé Cesario Mosquera Lourenzo, concelleiro de Infraestructuras e Planeamento do Concello de Pontevedra, e don Cesario, o Xosé Cesario, o que vimos facendo é damos un turno en torno a 20 minutos de exposición do comparecente, despois hai un turno de cada grupo, de portavoces de cada grupo parlamentario, en torno a 8 minutos, para facerlle calquer pregunta ou pedirle calquer aclaración, e a partir de aí vai ter vostede un turno en torno aos 10-15 minutos para contestar a todas esas aclaracións ou preguntas que lle formulen. O seu tempo, aínda que o do resto dos diputados si vai estar, está máis controlado, o seu máis ou menos é a título orientativo para que usted se axuste dentro do posible, pero nada máis. Ten vostede a palabra por un tempo, como digo, ten vostede a palabra cando estimo oportuno. Bueno, pois, bons días a todos e a todas, moitas grazas polo convite. Creo que é un mundo suficientemente complexo de ordenación do territorio, urbanismo e todo asociado como para digamos que todas as aportacións poidan ter o seu lugar, non? Igual en exceso, non, en canto despois me explicarei. Evidentemente, para alguén que está en contacto con este mundo desde hai moitos anos, en demasía seguramente, pois hai toda unha serie de cuestións que podía considerarse a hora de comparecer aquí, incluso pois hasta hai artigos ou textos redactados que en sucesivas trámites de modificación da louga actual, incluso na súa xeración, pois na súa xestación foron aportados con maior ou menor fortuna. Como chamou o presidente da Comisión a semana pasada, e aparte creo que non sería, digo, polo tempo, nin polo tipo de comisión que non teria moito sentido meterse en variados tecnicismos, senón ir ao fondo da cuestión, en aspectos, digamos, moi concretos, aunque xerais, e moi controlados, no sentido de que é da experiencia directa de Pontevedra ou de algúns que outros concellos dos que por diversos motivos podo ter coñecemento da problemática ou da situación. Obviamente non vai dar tempo a enfocar todos estes aspectos, vou procurar ser o máis breve posible. Si dura, malo, porque comeremos tarde, pero bo porque quer dizer que ten interés, e se non dura, pois bárbaro, porque se nos vamos a comer canto antes. Arranco. Eu creo que para colocar as cousas no seu lugar, creo que supoño que será en parte o motivo polo que se ten convidado aquí, pois Pontevedra é un concello con dúas características, entendo que cando menos positivas ou cando menos non negativas. A primeira é que é un concello que non ten, desde hai moitos anos, desde o principio dos 90, non ten grandes leas urbanísticas, nin grandes contencios, nin orden de derribo, nin nada disso. O único que houve, hai unha pendiente de costas xa de moitos anos, que nada tuvo que ver o concello, outra que foi un tanatorio que se derribou, que é a responsabilidade, digamos, do erro fora da Xunta, que é quen tuvo que indemnizar, pero en principio é un concello en ese aspecto extremadamente tranquilo. En segundo lugar, pois é un concello con un modelo urbanístico, un modelo de cidade, tanto de mobilidade, urbanístico e demais, que se pode compartir ou non, obviamente, pero que é un recoñecido, é un modelo moi caracterizado, creo que con éxito. De feito, estamos tendo serios problemas para atender toda a demanda que vayamos a explicar o modelo da França, de Italia, de Sudamérica, de Portugal, do Estado español, da Alemanha, etc. Estamos tendo bastantes problemas de axenda para eso. Creo que os premios e demais, creo que é un modelo bastante recoñecido. Ben, sentado eso, que podo afirmar
como cuestión inicial e demais, é que tanto unha cousa como outra, o sea, tanto a tranquilidade urbanística como un propio modelo, foron desenvoltos á marxe da louga e moitas veces en contra claramente da louga. Por desgraza, creemos que é unha situación que non beneficia a ninguén, pero é así, en realidade é así, e paso a explicarme. En canto aos contenciosos e leas urbanísticas, pois prácticamente, creo que desde o ano 90, por aí, hasta o ano 2007, non houve ningún contencioso ni ningún problema no Concello ata que, digamos, que a louga fixo a modificación directa dos plans, cousa que nunca sucedeu en ninguna lei, cousa que nunca, repito, sucedeu en ninguna lei, un instrumento de ordenación concreto nunca pode ser modificado por unha lei, modificouno, e os problemas casi escapouse de milagro de ter sentenzas que crearan graves problemas dese tipo. Pero, bueno, volveremos outra vez, en todo caso, sobre iso. E con respecto ao modelo, creo que non fai falta estirarse moito, creo que é coñecido por todos e todas. É dicir, Pontevedra defende un modelo centrado no peón, con un tipo de urbanismo contido, concentrado e demais. Bueno, pois, por exemplo, altura. O Concello ten como máximo no plan, e compartimos, eu creo que ninguén defende o contrario, que como máximo baixe 6, que existe agora, quitando algúns edificios antigos, é que, bueno, nas expansións se manteña eso ou baixe incluso. Bueno, pois a louga é a nova modificación ou a nova lei, como se queira denominar, en principio nova lei, pois mantén unha serie de parámetros que prácticamente impón o modelo, este modelo de torres 60 con moita altura, con moita distancia entre eles, que vai radicalmente en contra do modelo compacto e continuo que defendemos en Pontevedra. Non me podo estirar sobre cifras e demais, artigo 47, que ahora pasa a ser 41, creo que botando as contas dá eses resultados, que aparte temos votado moitas veces, e así sucede. Con respecto ao uso o abuso do vehículo individual como elemento central de transporte, obviamente nos defendemos o contrario, executámoslo, temos unha cidade con dai restriccións ou reequilibrios de uso entre as mobilidades amáveis, ou sexa a peonil ou a ciclista, e o que é a motorizada, nomeadamente a máis agresiva para unha cidade, que é ao automóvil individual. Bueno, pois os parámetros que tiña a louga que se manteñen agora, pois resulta que impón que cando se executa un novo polígono, pois máis ou menos, a metade da súa superficie este dedicado a viaria, estacionamento. Vai absolutamente, radicalmente en contra do que estamos intentando executar en Pontevedra, incluso con un conflito bastante máis de fondo, que xa non é só a lei, senón incluso a propia política da Consellería, desde hai anos, na que os viais, a pesar da negociación, recontra negociación, as propostas e demais, os viais máis perigosos, é donde os peóns e os ciclistas teñen máis difícil circular con comodidade e seguranza, son viario da titularidade da CEMAT en particular. Vou estirarme, hai un tramo do Camiño de Santiago, que reúne todas, o sea, patrimonial, ten unha ponte medieval e Camiño de Santiago, onde é, en fin, perigosísimo, de logo a xogar o tipo circular por aí. Ben, sigo con problemas concretos, pero que son xerais de Pontevedra, pero que, xa digo, son xerais. Na louga, no artigo 90, agora pasa a ser no novo texto do artigo 81, aparece unha figura que se chama expropiación por Ministerio da Lei. Dito así, sona extraordinario, non? Na práctica supón que se hai algún plan xeral, un plan parcial, que contempla
algúns terreos con destino un sistema xeral, unha dotación xeral que vaya por expropiación, se pasan 5 anos e non se executou, o propietaria ten dereito a pedir a expropiación e que expropiar e a pagarlo. Bueno, pode ser razonable. O que pasa é que na lei de ordenación do territorio ou de estradas ou de outro tipo resulta que eso non existe. De feito hai, como todos sabemos, previsións de embalses, por exemplo, desde hai 50 anos que están afectados os terreos e eses propietarios non poden pedir a expropiación. Se é un concello, sí. Expresamente se pide a Consellería que este artigo quedara en suspenso nesta situación económica na que, por un lado, os propietarios poden virse impelidos a pedir a expropiación porque no mercado non van a sacar nada vendendo ou facendo, aunque teña edificarían parte, o que sexa, e por outro lado porque os concellos poden verse arruinados por ese mecanismo. Afortunadamente en Pontevedra temos varios casos desos, non son excesivos, pero no caso de que se estendera, obviamente non habría ninguna capacidade para facelo. Repito, foi unha petición expresa, con texto articulado que se mandou a Consellería e que non ven reflexado no novo texto da lei. Obviamente, creo que demostra, un perigo para os concellos e aparte unha, digamos, un doble raseiro entre o que pode facer un concello, que pode facer a Diputación, a Xunta ou o Estado, que é poñer unha transitoria eliminando este artigo ou poñelo a maiores. Falando deste mesmo aspecto, por exemplo, na actual lei, na LOUGA, había unha figura que era a expropiación por tasación conxunta, que era o único mecanismo eficaz que tiñan os concellos para expropiar en un tempo razonable. Desaparece. Entón, prácticamente a capacidade expropiatora, o que supón de, digamos, poder abrir viales ou espacios públicos ou para dotacións dos concellos queda na práctica casi eliminado. Casi eliminado, porque se non hai tasación conxunta só queda a vía da urxente expropiación que ten que ser autorizada con moitas complicacións, como todos sabemos, que na práctica se supón unha doble vía. Se me permite un inciso para que se vexa cal é a magnitude da traxedia con respecto á Xunta, non só, senón con respecto ao Estado. Cando fixemos a Ponte das Correntes e pedimos a Costas a autorización, que estaba no plan, estaba todo, para facer unha glorieta na cabeza norte de 30 metros de diámetro, pois Costas dirixeuse a Fomento e entonces se tiña alguna previsión para eso, e cando Fomento dixo que non, entonces a glorieta foi de 20 metros. Pero claro, se os coches circulan por un vial dos concellos, pois 20 metros chega, ese de Fomento 30. Bueno, esa doble vara de medir con respecto ás expropiacións e con respecto a toda serie de cousas sucede, está reflexado nesta lei con respecto a todo o que estamos dicindo. Outros problemas graves que hai en toda Galicia, en particular no Concello de Pontevedra, é todos os derivados da legislación sectorial do Estado. Léase aeroportos, portos, ferrocarrís, estradas, autoestradas, defensa, etc. Porque hai un problema de fondo que o Estado non recoñece, levaríanos unha digresión longa falar da sentencia constitucional 6197, outro tipo de cousas, exactamente se ten posibilidade de recoñecelo ou non. O certo é que non recoñece a figura do núcleo rural en Galicia. Co cal, cando se fai algunha actuación, digamos, na que se aplica a legislación sectorial do Estado, saltan todos os conflitos dos núcleos e demais. En Pontevedra temos varios, o único que podo, por exemplo, digo porque igual é máis coñecido que a lea que houve co cuartel de Figueirido foi precisamente por iso, porque a defensa puxo a súa zona fixou a súa zona de afección sen ter en conta os núcleos, porque, repito, para a legislación do Estado non existe. Nin a LOUGA nin a nova lei fan resolveron este problema e, por desgraza, é o que está aí. Sigo, por exemplo, cun tema que está de actualidade, posiblemente non sexa o máis trascendente de todas as modificacións que pon a lei,
pero, por exemplo, o Plan Xeral de Ordenación Urbana de Pontevedra, atualmente en vigor, pois proíbe expresamente todo tipo de solo rústico as canteiras e minas novas. Esta lei, xunto con outra concomitante, deixan en papel mollado esa limitación. Insisto nesta liña este problema porque realmente, no fondo, estou convencido de que a gran parte de todas as dificultades, incluso todos os vaivéns legislativos, recordemos que a Louga debe ter, non ten 11 anos, debe ter casi tantas modificacións ao longo, se non ten máis que as 11. Todos estes vaivéns veñen de falta, a veces, de unha precisión na aplicación, que responde á lógica de que quen fai as iniciativas legislativas aquí propón os textos e a Xunta evidentemente intenta resolver os problemas que coñece, os que non coñece, os que caen de lado, por desgracia, non os resolve. Podo poñer un exemplo para que se vexa exactamente en que estadio estamos en esta articulando o que era a logo, o que é esta nova lei, o texto que pon esta nova lei e outras concomitantes. Por exemplo, terreos de Monte Carrasco. Se o Concello quixera facer un proxecto de infraestructuras, o que correspondera, para un novo hospital no Monte Carrasco, toparíase con que non o podía facer porque non está colindante co solo urbano. B, non o podría facer porque ten protección forestal. C, non o podría facer porque ten protección patrimonial. E D, non o podría facer porque tuvo incendios últimamente. Ninguna desas limitacións que para o Concello serían excluintes, cortarían en seco calquer posibilidade de facelo, é limitación para que a Xunta faga ese proxecto. Chámase como queira, a lei do embudo, ou que sea, pero é a crúa realidade. Por lo tanto, podemos falar de modificar alineacións e demais. E deixo para o final o asunto o dos plans. Fixemos un exercicio serio, riguroso por parte dos funcionarios do Concello de mirar exactamente co informe que mandou a Xunta o Pexón de Pontevedra, exactamente que capacidade de decisión, que capacidade tiña o Concello para ordenar, para calificar o solo. As cifras foron diferentes, pero ninguna chegaba ao 8% do total. Ninguna. O sea, que a capacidade que ten un Concello para ordenar o seu territorio no Pexón é residual. É absolutamente residual. Entonces, padecemos ou alegrámonos con campañas mediáticas de que os concellos adaptan os plans, non se adaptan. Por certo, un detalle de realismo da nova lei é que xa non pon os 3 anos para adaptarla. Como ninguén o facía, é un detalle de realismo. Tampouco pon que o reglamento de planeamento que a Xunta tiña que facer do ano 86 e non fixo hasta hoxe, tampouco pon que vai a facer. Xa simplemente se tira a toalla e non se vai a resolver os problemas de fondo, non? Porque, por exemplo, a Xunta, mediante informes ou a lei, fixa a capacidade residencial máxima e a capacidade productiva, de terreos productivos. En Pontevedra fixa o futuro da marisma de Lourizán, de Ence Nosa, fixa todas as proteccións. O viario fixa todo e demais. E resulta que lle queda ao Concello, pois, dicir onde se recortan os núcleos actuais, dicir onde se recorta o solo urbano actual, recoller un documento aparentemente municipal, algo que non ten nada de municipal, ten o 2, o 3 ou 4% da capacidade que lle queda. Incluso recoller determinacións que está frontalmente contra, como pode ser que se clasifique como industrial pois a marisma de Lourizán, o sea, o que era a marisma de Lourizán. E a maiores, enlazo co principio, vou acabando, pois unha de dúas, seguir pensando en facer
subterfuxios legais ou senón modificar profundamente ou renunciar ao modelo de mobilidade, ao modelo de urbanístico, digamos, non de Pontevedra. Comprenderán ustedes que nesta situación pois non parece moi razonável o marco legislativo que pode dar estas perversións. Ben, está escrito, mandado por, supoño que na Secretaría Xeral ou por algún despacho habrá cantidad de documentación que se ten mandado sobre isto. Mire, a única competencia que existe en estes momentos en toda a arquitectura institucional do Estado español, en toda, a única competencia tutelada é a dos plans dos concellos. Ustedes imagínense que aquí esta Cámara aproba unha lei despois de todos os filtros xurídicos e a lei non exista e teña que aprobar despois por riba outra institución. A outra institución, se non lle gusta, irá a un tribunal, sea o constitucional ou que sexa. Bueno, pois esa é a situación en que está. O Concello escribe todo o que manda a Xunta no plan, aproba definitivamente, os membros da corporación electos polos ciudadanos exercen a súa autonomía, votan, e por resulta que iso non está aprobado hasta que pasa pola Xunta e o aproba. Eso non existe en ningún sitio, en ninguna competencia, excepto cando sucedía no franquismo, que todos os acordos das corporacións locais tiñan que ir ao goberno civil para que dera o ok, senón non entraba en vigor. Ben, eso ten unha solución moi fácil. Nós non somos partidarios, cada concello faga o que dará no seu territorio. Faltaría máis. Agora, quen ten a competencia, que exerza. Entón, hai figuras na lei de ordenación do territorio, como pode ser o plan territoriais integrados, ou similantes, no que a Xunta a un concello dille que non vai subir de población. Ponlo. Pero pono nun documento oficial público e exerce, que hai que protexer tal zona. Pono. Que hai que desprotexela, porque a lei, o texto que hoxe comentamos, pois non é, máis ben ten tendencias desprotectoras. Pero, bueno, pono por escrito nun documento oficial e o Concello no seu marxe, na súa marxe, no que lle queda de competencias, exerce, limpa e desligado, como a Xunta limpa e desligado, como pasa en absolutamente todas as competencias, todas, absolutamente todas. Cada un exerce as súas e se alguén entende que está pisando outras, colle, e vai a un tribunal a resolvelo. Non esa tutela, que xa digo, non existe. Bueno, en todo caso, con respecto, podíamos falar de coherencias, digamos, de terminoloxía, suprimir, por exemplo, que sea acceso rodado, que sea vía pública, que desaparece para ser solo urbano. Podíamos falar de incoherencias, como, por exemplo, para que sea solo urbano exíxese acceso rodado público, coche. Sin embargo, para ser soar, que é un concepto equivalente, pois exíxese acceso, uso da terminoloxía. Podíamos entrar en cantidad de cousas, pero non creo que sexa nin o tempo, nin o momento. Nos, desde logo, como fixemos, por exemplo, que a Dirección Xeral de Tráfico nos pedira un texto, e podemos facelo, mandámolo, non teríamos ningún problema en facer o mismo, sobre os principios que, de feito, gran parte, moitísimas cousas da nova lei e, sobre todo, do novo regulamento, do novo regulamento de tráfico, están recollidas. Obviamente, nós non pretendemos, baixo ningún concepto, que o modelo urbanístico de Pontevedra sexa o que este recollido na nova lei obligatorio para todos os concellos. Faltaría máis. Non pretendemos nada, pero polo menos que o modelo urbanístico de Pontevedra tiña unha acollida honrosa, se non encaixe tan bo como pode ter calquer outro. E non o ten, porque dixen antes, e non podemos seguir estendéndonos en eso. Que haxe un trato, digamos, que se resolve ese anacronismo desa tutela urbanística, non que despois temos que soportar. Na prensa parece que todos os concellos fan mal, non sei que, toda unha serie de cousas que, xa digo, non é o caso no caso do Concello, no que estou nin en outros moitos. Supoño que me pasaría de tempo,
acabei, moitas gracias pola atención e a disposición. Moitas gracias, don Xosé Cesario. Non houve problema co tempo, ni moito menos axustoso, estou moi ben. Ten o turno de palabra polo Grupo Parlamentar do BNG, dona Ana Pontón Mónelo. Moitas grazas. Ahora, neste momento, nunca sei se hai que decir bons días ou boa tarde, non sempre teño aí unha dúbida existencial. En todo caso, darlle a benvida a esta comisión e agradecerlle tamén pois non só o feito de ter colaborado, sino tamén a súa intervención. A min gustaríame facer un par de reflexións que non teñen, pois tanto a ver co, algunha ten que ver co dito e outra ten que ver con consideracións máis global. Eu sei perfectamente que, en primeiro lugar, vostede é unha persoa que ten un amplo coñecemento sobre urbanismo, sobre todo sobre urbanismo aplicado á práctica, e tamén, pois que ten unha preocupación que vai alén, non, do que pasa no propio Concello de Pontevedra, sino unha preocupación por o diagnóstico de cales son os problemas que ten o urbanismo en Galiza e cuestións sobre as que se podería actuar, sobre todo para mellorar. Tamén son coñecedora de que vostede ten claro que hai un problema de fondo, que é a arquitectura sobre a que se asenta a propia Louga, e que moitos dos problemas do urbanismo teñen orixe aí. Gustaríanos, en todo caso, se na súa próxima intervención, en la que sexa dunha maneira máis esquemática, tamén pode facer unha valoración un pouco máis en profundidade de cales son as cuestións máis graves que aparecen recollidas na Louga e cales serían, digamos, os principios sobre os que sustentar unha nova lei do solo no noso país, porque a nos parecenos que o problema que vamos a abordar, ou o problema, digamos, de orixe desta comisión e de todo o proceso que estamos seguindo, e que aquí non estamos traballando para recoller opinións sobre cales deberían de ser os principios e as bases dunha nova lei do solo, sino que estamos traballando sobre un borrador que se nos ten remitido a esta comisión, que na práctica recolle unha parte moi importante da legislación que xa está en vigor, e no que cambia, faino para empeorala e non para mellorala, e nese sentido, polo tanto, tampouco nos creemos que se poda ser un punto de partida válido. Gustaríanos, en todo caso, por exemplo, incidindo en algunhas das cuestións que vostede puxo sobre a mesa, que un dos problemas que é a falta de recoñecemento dos núcleos rurais, que posibles vías se poderían explorar por parte do Estado, que posibles vías se poderían explorar a hora de darlle unha solución e un acomodo a ese problema nunha modificación da lei do solo. Tamén, como entende vostede que debería de ser, digamos, o reparto a definición competencial en relación co urbanismo neste momento na Louga, que entendemos que da súa exposición é unha das cuestións as que vostede máis preocupa, e unha cuestión que nos parece tamén que é importante e que ao longo da sesión de hoxe foi obxecto de, digamos, propostas diferentes ou enfoques distintos. Hai nesta proposta que remite o Goberno unha reducción das porcentaxes de vivenda de promoción pública que teñen que acollerse no planeamento. Gustaríanos saber cal é a súa opinión sobre este aspecto, así como tamén unha reducción do propio papel dos concellos a hora de poder definir aspectos importantes do urbanismo. Concretamente, hai unha figura que se crea mediante a cal realmente a Xunta de Galiza vai a poder determinar o urbanismo dunha parte moi importante do territorio. Gustaríanos coñecer a súa opinión sobre este aspecto e, por lo tanto, que lle parece ese cambio que é un dos anunciados por parte do Goberno como máis importante, si cree que vai a ir en beneficio dun
un urbanismo máis adecuado á realidade do país, máis xusto socialmente e máis, digamos, xusto tamén desde un punto de vista ambiental, ou se na práctica estamos ante unha lei que pode resumirse como facer que pareza que algo cambia para que nada cambie. E por a nosa parte nada máis, agradecéndolle xa de antemán a súa resposta. Gracias, dona Ana Belén. Ten o turno de palabra o señor Fajardo polo Grupo Parlamentar de AGE. Ten vostede 8 minutos para facer as aclaracións e preguntas que estima oportunas. Ten a palabra. Bueno, en primeiro lugar, tamén agradecerlle a comparecencia ante esta comisión, que evidentemente quizáis pola nosa inexperiencia unha vez máis creemos que se está alonxando do que debera ser esta comisión, non? Debería ser unha comisión que trasladase ao conxunto do Parlamento cales son as dificultades que o Parlamento urbanístico ten neste país e, sobre todo, cales deben de ser as solucións desde cada un dos puntos de vista, desde a aceptación da pluralidade e da diversidade, e parece todo o contrario. Eu leía estes días en medios de comunicación da súa localidade que vostede viña a asesorar o Parlamento sobre a nova lei do solo de Galicia, non? Bueno, e a verdade é que unha primeira cuestión que eu tengo que plantexar é que a súa intervención máis parece, digamos, que unha crítica ou un laio sobre as dificultades que a falta de entendemento ou as competencias mezcladas de a administración autonómica e a local impiden a aprobación do planeamento urbano de Pontevedra. Por lo tanto, eu sí que me gustaría saber cales son as súas propostas para evitar esta situación, non? Debería de ser ese un tema clave. E se é verdade que o planeamento urbanístico debe de definir e debe de servir para que o conxunto do país este ordenado, se poidan utilizar as nosas potencialidades e non destrozar o que xa temos, incluso perder a pouca personalidade que nos queda despois dos anos de espolio do conxunto do país. A nos é unha cousa que nos preocupa de forma moi importante e é que o planeamento debe servir para garantizar un servicio ou, en todo caso, algo tan fundamental como que está recoñecido na Constitución, que é o dereito á vivenda, non? E parece que no conxunto de días que levamos falando destas cuestións parece que eso queda un termo secundario. Para nós un planeamento ten que servir para ordenar o noso concello, para dar de calidade, para definir servicios, para que non pase como neste anteproxecto, onde queda claro que o principal é o interese especulativo e privado dos promotores e, en segundo lugar, digamos, con servicios comuns e básicos e demais, pero para nós é fundamental que se dé saída ás necesidades de vivenda deste país, non? Neste país non será un país normal, na mentres haya multitude, miles de persoas que non poden hacer de unha forma normalizada a vivenda. E me parece que no seu concello tamén hai un problema deste tipo, non? E que sería bo ver que iniciativas plantexan vostedes para enriquecer estas normas e que permitan acceder á vivenda. Está claro que eso non depende só dos planeamentos, pero tamén depende dos planeamentos, non? No seu concello hai un registro de máis de 1100 peticións de vivenda pública, 1100 familias que piden vivenda pública, e é verdade que a nova reforma plantea que xa non ten que haber nin siquiera un mínimo de vivenda pública recoñecida nos planeamentos. E nós, que non estamos de acordo nos planeamentos desarrollistas que van a defender esta nova norma, e este borrador é un borrador absolutamente desarrollista, sí que creemos que debe ser fundamental que unha norma contemple como dar acceso a vivenda a xente a través de dúas cuestións. A primeira, dende logo, debe ser a rehabilitación de vivenda inutilizada, pero sobre todo tamén a eliminación das bolsas especulativas de suelo nos núcleos do conxunto do concello que permiten utilizar o suelo e o chan deste país como accións de bolsa, non? E iso vai en contra dos principios fundamentais de que a propiedade privada debe estar supeditada ao beneficio común, e o beneficio común para nós é darlle servicio a todo o mundo, pero sobre todo darlle un cobixo e algo que a día de hoxe non está garantizado. Por lo tanto, nós sí que nos gustaría saber cales son as impresións que dende a súa experiencia plantexan neste sentido, non? Porque vostede incidiu varias veces en que o modelo de Pontevedra é un modelo caracterizado, digamos, por ser compacto, por priorizar o peón. Nos estamos de acordo nese tema de priorizar o peón sobre o uso automobilístico, pero debe de quedar claro tamén que ese non debe ser o objetivo solo dun plan, non? Parece que se circunscribe solo todo a esa situación, e é unha situación importante, pero para nós hai outras circunstancias tamén absolutamente trascendentes que parece que
non plantexou, pero ao mellor sí que teñen plantexamentos para que poidan aportar a esta comisión e, polo tanto, podamos facer unha norma moito mellor que o que para nós é a aberración do actual anteproxecto. Por lo tanto, iso é unha das nosas cuestións fundamentais, non? Nos gustaría saber cal é ese plantexamento e, sobre todo, cando estamos a falar dunha realidade que, dende logo, nos compartimos, non sabemos se temos claro que o transporte por automóvil ten fecha de caducidade e que, por lo tanto, hai que dimensionar as nosas cidades cara a outro tipo de mobilidade pública, mobilidade de transporte público, mobilidade a través dos peóns, pero queda claro que hai unha realidade actual que neste momento hai persoas, e Pontevedra é un exemplo claro de cidade onde moitos veciños dos contornos da cidade de Pontevedra teñen que desplazarse para determinadas cuestións sanitarias, administrativas e demais, que ofrece dificultades de conexión en moitos casos, salvo as vías férreas, e que, polo tanto, necesita aportar bolsas de aparcamento que permitan disfrutar dese contorno peonil que ten moi ben desenvolvido o Concello de Pontevedra. E nós sí que facemos un plantexamento que, se non é posible tamén desde o punto de vista de desenvolvemento, garantizar, non dende logo a través do que se plantexa agora, non de deixar reservas de aparcamento en cada unha das novas prospeccións, non estamos plantexando esas cousas, pero sí que creemos que a privatización do conxunto dos aparcamentos disuasorios no conxunto dos concellos, non só en Pontevedra, é un proceso que tampouco podemos compartir, non? Nos estamos de acordo en cada vez ampliar máis as zonas peonís, compactar os cascos urbanos e, dende logo, facer que eso sea máis humano, pero non podemos compartir que eso se complemente con que aqueles que se achegan ata ali, porque ás veces neste país é imposible facelo por medios públicos dunha cidade a outra, teñan que pasar por ese imposto do aparcamento privado con prezos realmente excesivos, non? Por lo tanto, nos sí que nos gustaría que se plantexase si, dende a súa experiencia, teñen algún planteamento nese sentido, ou igual que na necesidade de contemplar que as nosas cidades, ou a parte das nosas cidades, tamén teñan ser cidades capaces de xenerar emprego, non? E, por lo tanto, o urbanismo tamén ten que ser capaz de plantexar esas cuestións, non? Por lo tanto, esas son as nosas plantexamentos, agradecéndolle a súa aportación, e, dende logo, tendo en conta que para nós o planteamento ten que garantizar a pervivencia do noso modelo, a defensa, dende logo, dos nosos espacios naturais, pero tamén, de forma clara e evidente, a creación de acceso á vivenda de forma universal que non está garantizado e que nos creemos que a lei debería de contemplar. Moitas gracias, señor Fajardo. Ten o turno de palabra agora por parte do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia o señor Bugallo. Ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Benvido tamén ao señor Mosquera e agradecemento por compartir con nós a súa experiencia e o seu tempo. E, desde logo, vou a plantexar unhas preguntas e facer tamén algunha consideración que me parece, polo menos para min, importante. Evidentemente, un concello, se non pode definir que modelo de ciudad quere, para que está. Se un concello non é capaz, non ten competencia ou capacidade para decir que modelo de ciudad quere, en realidad podría ser un negociado de outra administración superior, justamente donde o municipalismo cobra o seu sentido fundamental é cando é capaz de definir un proxecto e un modelo de ciudad. Por lo tanto, desde o Grupo Socialista, desde logo, vamos a defender que os concellos deben ter a autonomía suficiente e necesaria para poder acadar ese objetivo. A partir de aí, teño que reconocerle que, efectivamente, Pontevedra é un modelo, un determinado modelo urbanístico que, legítimamente, os ciudadanos de Pontevedra, a través dos seus representantes, veñen validando de forma reiterada desde hai xa un certo número de anos e que se caracteriza, polo que vostede dixo, un modelo urbanístico compacto, contido, concentrado e denso, diría eu, de alguma maneira. Bueno, é un modelo que vostedes definen e, desde logo, desde o Partido Socialista defenderemos sempre o seu dereito a definir e a levar a cabo ese modelo de ciudad. A partir de aí, xa hai unha serie de cuestións que se plantexan aquí que a mí me gustaría que, en certa medida, se é posible, explique un pouco máis. Di vostede que a lei do 2002 nos leva a un escenario no que temos que ir a un modelo urbanístico de edificios exentos e, efectivamente, eu comprendo que pode haber que non comparte ese modelo.
E que tamén teño que decirte que, desde logo, por lo menos aquí en Santiago, o decreto do hábitat tuvo consecuencias 1000 veces máis radicales que o propio contido da lei. É dicir, que se a lei de alguma maneira é verdad que nos leva en esta dirección, o decreto do hábitat directamente nos levaba a un sistema de torres totalmente separadas unhas de outras, porque ademais, como usted lembrará, as ventanas teñan que estar todas xiradas en unha dirección determinada. Pero, bueno, eu espero que iso non lo concrete un pouco máis. Comparto, eu mesmo viña facendo esta pregunta precisamente por que desaparece o sistema de tasación conxunta. Eu non o entendo, porque efectivamente é un sistema que está funcionando de tasación conxunta e ocupación directa de forma moi eficaz para resolver problemas de dotacións e equipamentos, e a súa supresión nos coloca en un escenario inxestionable, porque a menos remite a uns reglamentos estatales que nos levan a xurados provinciales de expropiación que ni siquiera existen a día de hoxe e que además van complicar os concellos enormemente a vida a hora de poder conseguir esos objetivos. Non sei, non entendí ben porque sale en un momento se vostede é partidario ou non, cal é a súa opinión ao respecto de que se deben manter unhas reservas mínimas de cesións para equipamentos xerales. En relación ao medio rural, o Concello de Pontevedra non é un concello territorial moi grande e ten unha densidade de población bastante elevada, pero ainda así ten unha zona rural que ocupa un porcentaxe mayoritario da superficie do propio concello. Entón, que idea ten vostede ao respecto de como se debe manter esta zona rural? É posible? Que sucede con ese suelo de aproveitamento que sustituye o suelo de protección de agropecuario e o suelo de protección forestal? Non necesitamos protexer suelo para que poida haber explotacións agrarias viables e podríamos mantelos se non hai esas explotacións? Quen se faría cargo de manter todo eso? Hai unha pregunta que eu tampouco quero obviar, señor Mosquera, porque foi un tema que se suscitou en este Parlamento e unha vez que temos a oportunidade que este vostede presente, seguramente ninguén mellor que vostede nos pode axudar a entender que é o que sucede. Vimos falando en esta comparecencia de por que só hai 72 de concellos de Galicia con planeamento adaptado á nova lei. Incluso das 7 ciudades só hai 4. E unha das razóns que dou aquí é a parte das dificultades e complexidades da tramitación, que son unha carreira de obstáculos casi non só insuperable, sino incluso suicida. Hai outro elemento importante que desde certos puntos de vista a situación dos concellos que se adaptan á lei é peor que se non se adaptan. E claro, iso exerce un efecto absolutamente penalizador e disuasorio. E eu teño a impresión de que Pontevedra é un desos exemplos nos que se produce esa situación. Incluso mencionaba antes o caso de un concello gobernado polo Partido Popular, insisto, que recientemente, despois de anos de traballos para facer un novo plan, a proposta do equipo redactor acaba de acordar paralizarlo e guardarlo nun caixón, porque as consecuencias serán peores que non facelo. E decide esperar tempos mellores a ver se cambia a legislación, e cando Ribeira fai eso, pois é posible que teñan as súas razóns. E por último, hai dúas cuestións que brevemente tamén me gustaría que nos dera a súa opinión, se o considera oportuno. O tema da rehabilitación. Todos temos claro que no escenario no que estamos posiblemente rematou o tempo das grandes expansións e temos que centrar o esforzo en regenerar, en mellorar o que xa temos. E hai zonas que efectivamente teñen características que se pode facer facilmente, pero hai outras zonas que requiren modificacións significativas. E eu non sei se vostede que criterio ten acerca si o proxecto de lei facilita que esas actuacións se poidan levar a cabo de forma viable ou, polo contrario, esa é unha asignatura que sigue estando pendiente. E, por último, unha reflexión máis. En este debate que estamos mantendo nesta comisión, no que agradecemos especialmente a todos os que están comparecendo, que nos están aportando as súas ideas e, sobre todo, a súa experiencia, hai dous aspectos da cuestión que van xuntos pero que son diferentes. Un é o debate do modelo urbanístico, que ao mellor
que todo isto deriva do pacto polo territorio e o millón nos leva moi lonxe, e hai outro tema máis prosaico e máis inmediato, que é o de propostas concretas para mellorar o que se nos pon enriba da mesa. Desde logo, ao menos polo noso grupo, agradeceríamos enormemente que se alguna destas consideracións que vostede hoxe nos transmite e da que lle tomamos nota e que desde logo tenemos moi en conta, se vostede considera oportuno que ao longo do próximo mes que nos fixera chegar por escrito alguna destas consideracións para que se algo se nos escapa o poidamos ter en conta tamén. E cal é a súa opinión ao respecto tamén. Por a miña parte, máis nada e moitas gracias. Moitas gracias, señor Bugallo. Ten polo Grupo Parlamentar do Partido Popular ten a palabra don Román Rodríguez. Ten vostede a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Tamén me quero sumar as palabras de benvida ao señor César Mosqueda a esta comisión e agradecerlle a súa exposición, ao marxen de que podamos estar de acordo ou non en algunhas apreciacións, pero non creo que este sexa o foro para poñernos a plantexar ou a dirimir certas cuestiones que podamos ou non estar de acordo entre os comparecentes e os membros desta comisión. Hoxe tivemos o mundo local representado nesta comisión, tivemos 3 representantes da CEGAN e agora toca o turno a vostede. E eu creo que ao final do que se escoitou nesta comisión, nesta sala, hai unha serie de reflexións de interés que en certa medida as vimos repetindo ao longo das diferentes exposicións. Eu creo que unha moi importante é o papel dos concellos no planeamento. Ninguén discute o papel fundamental, básico, do que é o mundo local na xestión do urbanismo e tampouco ninguén discute o interés que para o mundo local, así se veu aquí manifestando, ten dotar de maior protagonismo, de maior responsabilidade, de maior implicación, en definitiva de maior autonomía ao mundo local para o que é a xestión do urbanismo e para o que é a planificación urbanística de cada término municipal. En ese sistema ou en ese debate da autonomía municipal surden, a veces, aspectos que chocan ou parecen contradictorios. É dicir, hasta que punto ten que chegar a autonomía local e hasta que punto, digamos, o paraguas autonómico desde o punto de vista xurídico normativo debe facer presenza. Estuvemos escoitando de diferentes comparecentes críticas non entrobadaras respecto se hai que poñer o porcentaxe de unhas protegidas sí ou non, ou se hai que poñer os sistemas xerais un mínimo sí ou non, ou deben ser os propios planeamentos municipales que, en base ao coñecemento do seu territorio, en base ao coñecemento da realidade socioeconómica, territorial, do seu propio término municipal, deben ser quen fagan as propostas de equipamentos, de cesións, mesmo de clasificación do solo, de porcentaxes de vivenda protegida, máis alá do que poida marcar un paraguas, digamos, autonómico, tendo en conta a enorme diversidade territorial e municipal que existe no país. En ese sentido, me pareceu entender de vostede que vostede, digamos, máis partidario que haya unha menor regulación autonómica respecto aos concellos. É dicir, que a Xunta teña menor presenza no que é os informes do planeamento xeral, máis alá do planeamento sectorial, que aí estamos todos de acordo en que se debe avanzar cara a un informe único que complique moito menos a xestión, ou que mesmo que a Xunta participe ou non participe incluso no que pode ser a aprobación dos planeamentos de desenvolvementos ou xerales, é dicir, o que podría ser levado a un extremo que o Concello poida facer, non vou dicir o que lle dé a gana, pero teña un moito maior marxen de liberdade ou de autonomía para poder definir claramente o seu modelo máis alá, digamos, do paraguas xenérico que poida fixar o marco autonómico. É algo que vimos reflexionando ao longo desta mañá os diferentes comparecentes. E unha segunda tamén reflexión é referida ao que se plantexou vostede na súa exposición. Vostede cuestionou a Douga con total legitimidade, non vamos a entrar a valorar ese cuestionamento. Si é certo que a Douga nos últimos anos
se foi aplicando, se foi modificando en función dos diferentes partidos políticos que estuveron na Xunta de Galicia e supuxo para algúns aspectos un salto cualitativo. Tamén tuvo, evidentemente, lagoas e prova de que ten lagoas e que é necesario correxidas e que estamos aquí nunha comisión parlamentaria escoitando a diferentes axentes e diferentes persoas que participan no proceso urbanístico e que entendemos teñen algo que dicir para intentar modificada e para intentar ter unha nova lei. Pero tamén é certo, eu tamén me sumo ás palabras do señor Bugallo, que quizás tamén sería positivo ter pois non un decálogo ou si un documento, non sei se vostede o ten ou podía facilitar, daqueles aspectos que poderían incorporarse ou que por lo menos podría ter a Comisión en conta para que despois se poderan transmitir e trasladar ao que é a Xunta de Galicia na perspectiva parlamentaria para que foran tidos en conta. Certamente, pois, hai algúns aspectos que a propia modificación que se plantexa, é dicir, o borrador que se está debatindo, pois nos trae a colazón, pero tamén non é menos certo que tamén sería moi interesante pois coñecer dun xeito máis ou menos razonado pois algúns aspectos que poidan contribuir a mellorar o borrador que temos aquí e que nos poida servir tamén aos grupos parlamentarios pois para formarnos unha idea de modelos que poidan ser alternativos ou que poidan ser complementarios ao que se plantexa en este modelo. A mí tamén me sorprendeu o plantexamento, tamén o vi no medio de comunicación das Torres 60, cando se fala das Torres 60, non? E se saca, e vostede o argumenta dicindo que nos polígonos de desarrollo hai demasiado espacio, digamos, non ocupado pola construción, demasiado espacio libre, ben sexa para sistemas generales, viarios ou de outro tipo, ou ben sexan para aparcamentos, non? Aí sempre hai tamén un dilema, é dicir, nós podemos ter unha cidade moi compacta, onde o espacio viario, os equipamentos, os sistemas xerais sexan máis restrictivos, é unha opción, é o que se di sempre do modelo latino, do modelo mediterráneo, ou do que pode ser un modelo máis aberto, máis exento, un modelo, digamos, máis orientado ao mundo sajón, que en certa medida tamén parte das teorías de Le Corbusier, de concentrar a edificabilidade e poder ter máis espacio libre para sistemas generales, zonas abertas, zonas libres, aparcamentos, etc. Quizás se podría precisar un pouquinho máis esta cuestión, porque, xa lle digo, o vi no medio de comunicación tamén estes días e me chocou lixeiramente. En todo caso, esa para rematar, simplemente agradecerlle a súa presenza. Creo que, ao marxen de que poidamos estar ou non de acordo na mesma, creo que se poden aportar, se poden sacar ideas que poidan ser de interés e simplemente, pedirlle outra vez, se é posible, que nos pudese aportar aqueles aspectos que usted plantexaría para modificar esta lei ou para modificar este borrador, cando digo esta lei digo a douga, ou mellorar este borrador que se plantexa a debate, porque sin duda poden ser que haya cuestións que sexen de interés e que se poden incorporar, porque no fondo neste debate, neste plantexamento, o que se pretende basicamente é escoitar, dar participación, aproveitar o que se poida e o que sea o que encaixe nun diseño coherente para o conxunto da planificación urbanística e sacar adiante un documento que posibilite que ao longo do tempo os concellos poidan ter os seus planeamentos, os concellos poidan ter unha ciudade xurídica, poidan desenvolver as súas competencias con maior percepción e con maior visión de futuro. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, don Román. Ten, señor César, don César, ten vostede o turno de palabra para aclarar todas as cuestións que estime oportunas, o tempo entre 10-15 minutos, pero o que vostede estime necesario. Grazas. Realmente hai unha cantidad de cuestións que probablemente non podíamos zanxar nin un día, non? Vou intentar abreviálo, vou ir ás cuestións máis conceptuais, quitando algúns matices. Eu intentei transmitir, porque teño unha axenda deu aos ciudadanos e, polo tanto, tal como o estilo do Concello de Pontevedra, o que o presidente da comisión me transmiteu, que a comisión o chegaba aquí estaba nunha comisión, que un medio como digamos, cambie e poña que asesorar tamén outro poña que villa nome da FEGAM, bueno, cada non podo ser responsable disso.
En todo caso, estamos igual a que o defecto de formación. Os principios son os que despois levan consecuentemente o que sucede en concreto. E aquí, desde a Louga, realmente o urbanismo non existe. Non existe. O urbanismo é un enredo no que, tal como se entendeu, que os concellos tían non sei que cantas capacidades de decisión, que aparecen aquí, cantidad de cuestións asociadas que se van que van xurdindo nas intervencións en que capacidade ou que pensa pero que a inmensa maioría das determinacións que hai que poñer nun pexón encaixado unha cousa con outra non están nas mans dos concellos, non están. Entonces quedou como enredo peloteo de que supostamente o Concello ten unhas competencias que non ten, verdad? É que dá para que andemos enredando con supostas competencias que en realidad non ten, porque quedou no subconsciente colectivo de que, estiña antes. Según a Constitución e o Estatuto, a Lei de Bases, os concellos teñen competencia en urbanismo dentro do marco das leis. Competencia sustantiva ninguna, senón dentro do marco das leis. E a Louga, en base á sentencia 6197, que declarou competencia exclusiva e excluinte das comunidades autónomas a ordenación do territorio e urbanismo, usou absolutamente a fondo esa competencia, verdad, para, digamos, se se quere poñer orden polo positivo, se se quere polo negativo, pois, digamos, vaciar de contido a capacidade planificadora ou discrecional dos concellos. Iso é así. Eu non estou en contra. Antes, alguén portavoz di que non, eu non son municipalista. Que quede claro, para nada. Vamos, só faltaría que un concello diga que quere facer un espacio natural e acaba a extrema e no outro lado outro concello di que non, que ali quere facer un polígono industrial. Estaríamos finos. Para nada. Que quede claro. Para nada. Senón, o que son extraordinariamente partidarios de competencias limpas e definidas. O sea, que se a Xunta quere definir, antes como agropecuario, agora como que sea, tal espacio, vai e define, pinto, expone ao público e aproba. Vale? E se quere dicir un concello que según as estadísticas e non sei que non pode medrar máis que 1.000 vivendas, pois vai, expone ao público e aproba. Vale? E despois o concello, no marxen que lle deixen a determinación da Xunta, que agora se fixan vía informe, pois decide o que teña que decidir, dentro de que cumpla o que está aprobado pola administración superior, que é Xunta. O sea, limpeza de competencias, as que sean. Eu aquí son cousas que non me dá o tempo para explicalo, pero creo que quedou suficientemente claro. Desde logo, eu aquí veño a título individual. O persoa que xa desde o ano 78 anda con estas cousas e demais. Como teño que resumir, digamos, pois iso, que o Concello de Pontevedra ten 120 km cuadrados. Entonces, a cuestión dos núcleos. A cuestión dos núcleos é que eso sí que ninguén se pode meter aí. Vale. Resulta que en gran parte do país que non existe xa o rural, o sea, existe o rural entendido tradicionalmente, como non existe o urbanismo entendido como hasta a lei de 2002, non existe o rural como podíamos pensar de 30 ou 40 anos. Hai xente con hábitos urbanos que vive no rural, e se cadra é nativo do rural, cuidado, que é unha cuestión distinta, non ten por que ser o urbano que foi vivir o rural. Pois, iso é o que existe. Bueno, andamos bailando ca definición de núcleo, poñelo en base a que vinculado, bueno, textos por aí francamente en clave, digamos, urbanística, pois moi desafortunados, tremendamente desafortunados, pero resulta que nestes momentos
é a nova lei, o novo borrador, ou a nova modificación, o texto refundido, como se queda chamar, volva a recollelo, resulta que nun concello relativamente pequeno e con población compacta, pois resulta que urbano, non consolidado ou urbanizável ten un límite de edificabilidade 0,6, 0,8 e o núcleo rural ao lado ten un límite de 1,1, 1,2 ou 1,3 sin ningún obriga. Sin ningún obriga. Os límites que pon aí como non de 500 metros, 40% de ocupación baixo coberto, dá unha edificabilidade máis ou menos de 1,15. Que a maioría dos concellos non o poden ter en ningún tipo de ámbito con todas as cargas do mundo. Vale. Bueno, nós temos proposto hoy, non tinha proposto, que a solución aos núcleos será pasalos a unha clase de solo que sería solo urbano de núcleo rural. Vale? Co cual escapábamos da que na lei estatal, o 76, pois só aparece urbano, urbanizable e de núcleo, ou, perdón, é rústico, non exista de núcleo. Na práctica se está tratando como un tipo de solo urbano, é máis, dándolle máis edificabilidade. Bueno, pareceu moi exagerado, que era non sei cantas cousas terribles, non se fixo. O certo é que temos que resolver o problema dos núcleos cara a legislación sectorial. Para nada o temos resolto, e veremos como se pode facer. Claro, vamos a ver, é que por que hai 72 concellos? Mira, é que hai 72 porque estaban nunha situación desesperada, porque senón non habría ningún. Non habría ningún. O sea, un concello que está absolutamente estrangulado porque ten o plan en suspenso, porque resulta que, digamos, non ten ninguna posibilidade de crecimento, porque ten as normas como o Marín ou que sexa, pois vese absolutamente obrigado a sacar un novo plan. Pero son os únicos que fixeron. E algún que non ten ninguna complexidade urbanística, que igual depende da vontade do alcalde, se parece da alcaldesa, se parece ben sacar o plan ou non. Pois claro, o conflito de fondo non da loga, que sigue con este novo borrador, é que a Xunta quere exercer unhas competencias que son súas, por estatuto por lei, son súas, que se exerza, pero quere exercerlas a través de outra administración do Concello que non ten casi competencias, pero que ten que facer o seu. Ese conflito, ao final, salta para as costuras por todo lado, obviamente, salta. Que irámolo ou non, estas cousas son as que nunca se tal. Entón, eu de que os concellos teñan máis autonomía, non, que tiñan claro que teñen que onde poden facer e onde non. Porque o outro non existe ninguna competencia tutelada. Eu invito a senador que me diga alguna competencia. Este Parlamento fai unha lei que claramente non ten competencias, xa o xurista din que non, xa para empezar. Vale. Pero se a fai, ten que ir ao Constitucional. O Estado non pode suspenderlle, así. Detrás aprobou, se non aprobou non vale. Non existe, só existe para eso. Bueno, despois entramos en outro mundo que hai, digamos, outro paquete, non? Que sería o da vivenda pública, rehabilitación e demais. A ver, un inciso que para marcar isto. No urbanismo é un mundo no que a realidade práctica e o mundo ideolóxico normalmente non coinciden para nada. Entonces, poño un exemplo. Na lei do 98, non, da réxime solo valoracións, apareceu un principio ideolóxico que era liberalizador, que era que a todo solo rústico que non tuve a protección, en principio era urbanizable. Correcto. Cantas veces se usou ese mecanismo para facer algún polígono en todo o Estado, xa non en Galicia? 0 veces. 0. É un principio ideolóxico. Punto. Que quero fixar? Liberalización. Vale. En outras leis aparece unha participación, vivenda pública, non sei que, non sei canto, e despois, na práctica, que efecto tuvo eso? 0. Casi sempre 0. Casi sempre 0. Ben, eu non quería entrar nese plano. Nese plano creo que non teño ninguna dúbida de onde me ubicaría. Eu quería entrar no plano dos problemas concretiños. E despois tamén hai moitas perversións asociadas. Eu teño que dicilo así, claramente, non quero que conste en ata. Eu, por exemplo, teño falado co presidente do Colexio de Arquitectos de Galicia, hai uns anos, e a presidencia en aquel momento, e tiña clarísimo que os plans tal como estaban non podían ir adiante. Eran imposibles.
que normal é que a Xunta fixera a orma despois se fixera, pero eu non podo dicir públicamente porque hai moitos arquitectos que viven deso. Vale, entón temos uns plans aí enormes con centos de miles de folios e veña dalle para dar traballo, é correcto, vale, pero non nos engañemos, hai unha perversión aí, hai unha perversión. E hai perversións, por exemplo, en certo tipo de cousas, de actuacións. Xa, claro, evidentemente, falar dunha oficina de rehabilitación, facer de non sei canto, pois hai certa presión, hubo certas modas para que o era. Oiga, pero tan válido é, creo que hai máis rehabilitado en Pontevedra, por exemplo, que en outras cidades do meu tipo. E non se axudou a ninguén. Si se axudou, por unha vía indirecta, mellorándose teñen, se queres rehabilitar, tes R, gas, todos os servicios, co cual se fai atractivo. Pero non metendo cartos directamente, que despois xa sabemos todos que é o promotor que pon o nome da sogra, que é pensionista para poder roer subvencións. Todos saben, estas cousas despois, unha cousa é a práctica, verdad? E outra cousa son os principios ideolóxicos. Bueno, se falamos de principios ideolóxicos, vamos a outro mundo. E a veces hai tipos de actuacións, pois, moi xordas, nada vendíveis, que teñen unha eficacia tremenda. Nós, por exemplo, en Pontevedra, mantendo o que era, co plan do 90, con modificacións que tivo, non sei que, resulta que había solo suficiente disponible para que no momento peor da burbulla inmobiliaria o precio de vivenda se mantivo a máis baixa de Galicia entre as tres máis baixas do Estado. Sin costar facer grandes proxectos de vivenda pública que igual rematan como Rosalía de Aurora para as arcas municipais e máis para o propio trámite ou creando guetos e máis. Hai unha serie de medidas que xa sei que, digamos, vamos, o sea, o que sea públicamente o que sexa, non teñen ese márchamo de que vamos a dirección correcta, pero son moito máis eficaces. Eu, xa cos anos que levan urbanismo unha serie de cousas, a súa eficacia práctica son moi descreído, como no seu momento fomos o único concello con certa actividade que non tuvemos xerencia de urbanismo. Pois non. Hoxe todo o mundo está disfardeado a su poder. Já están desfacendo, claro, hubo que aguantar o tipo. Claro, porque hai unha serie de medidas que en principio é todo moi contradictorio a veces. É dicir, é que esa recalificación para vivendas, que maciza, non sei que, pero igual che aguanta o precio da vivenda e te forras un problema enorme. Claro, todo é bastante, entonces as cousas son bastante complicados. E despois, bueno, aquí aparece unha cuestión de, creo que o único concello que ten estacionamentos gratuitos a 5 minutos do centro, absolutamente gratuitos, e non ten hora nin zona azul, o sea, que non se cobra por aparcar, é o de Pontevedra. Creo que, digo porque se fixo referencia expresa, creo que a combinación entre facilidades para circular e demais. E, de feito, pois eu sinto moito, tengo que dicir así, pero o marxen de maniobra que teñen os concellos nestes momentos é de outro tipo. Neste aspecto, teñen na mobilidade, no modelo de cidade, verdade, de penalizacións, ou non sei que, teñen en certo tipo de cousas, por exemplo, de poucos equipamentos de segundo rango, máis pequenos e tal, pois poden estar metidos na cidade ou irlos botando para fora ca barbaridade de mobilidade que supoñen, etc. O que urbanísticamente, e repito, non me parece nin ben, nin mal. Que quede claro, eu sei que hai unha tendencia moi municipalista, non que quere que os concellos teñan gran capacidade de decisión, non, que teñan capacidade sobre o que sea necesario, e sobre o que sea competente da Xunta, pero que se exerza directamente en documentos públicos e non a través de informes. Non, os funcionarios municipais son tan listos, non son máis listos ni máis burros que os funcionarios da Xunta. Por lo tanto, se un funcionario municipal se engana, a corporación se engana, pois mire, que o suspenda un tribunal ou se puxeron ao cazo ao trullo, verdad? Pero claro, é que, en Pontevedra, repito, o único derribo que hai con indemnización foi o tanatorio porque tuvo que facelo a Xunta. Vale? Do que municipal non houve ningún. Entón, claro, ter que aguantar esas campañas que ao final todos asimilamos. O Concello non sei que, o sea, 313 concellos e unha versión tersiversada de non sei que desgracia pasou, parece que somos menores de edad e facemos todo mal. Non queremos facer todo, polo menos é a miña postura. É a miña, non quero dicir que sea nin a do grupo que non estou representando aquí,
o meu grupo, nin a do Concello de Pontevedra. É a miña postura e creo que sería bastante mal. Nos textos se piden de moito tipo. Citei aquí moitísimas cousas, ademais, pero podíamos entrar en outras mediantes. Francamente, hai cousas, por exemplo, que xa non fai falta nin poñelas por escrito. O sea, cando o Estado, desde o ano 81, non pode legislar nin supletoriamente con respecto ao urbanismo, que aquí non sexamos capaces de facer un regulamento de xestión e de planeamento e se remita a un regulamento 78 para seguir funcionando, contradictorio, por certo, que a lei, é que ten montado cada cisco dos vos, porque se un funcionario entende que o da lei é o da lei, o regulamento, hai que sumalo, simplemente non sale nada. É imposible que salga nada. Claro, citabas as contas esas. Bueno, creo que o portavoz foi aí máis ou menos quer dizer, se un lle pon a un polígono de edificabilidade 1, a partir de 1,2, imposible xa, encaixada. Pero sobre un, entre 0,9 e 1,2, o sea, a edificabilidade que hai no núcleo rural, nunha zona urbana, nunha cidade, para encaixar queda o 4 ou 5% do terreo para poñer edificabilidade. Como pasas de 1,2 simplemente non entra. Non entra. Vamos, as contas que queiras, se queres, conto despois que trampas temos que facer en Pontevedra con unha serie de polígonos para sacalos. Bueno, claro, digo que nunha comisión non se podrá decir as trampas que legais. Digo, se non tamén las conto, claro. Bueno, gracias. Moitas gracias, don César Mosqueda. De verdade, un placer. Moitas gracias a todos. Rematamos o orden do día. Damos por concluída esta comisión de hoxe, agradecendo a todos a súa participación e, en especial, a todos os comparecentes. Levantamos a sesión.